chegou un momento na miña vida, na adolescencia, en que decidín que non era así, e quixen chamarme Ángela. Me parecía que iso era como debía de ser, falar na nosa lingua, e no que é noso, e aparte, bueno, quizá despertouseme como un sentimento de protección, de coidar do que é o noso. Eu hai pouco que eu cambiei, e na casa siguen me chamando José Antonio toda a vida, os amigos e tal. O que pasa é que a xente nova que vou coñecendo, pois vou dicindo xa o nome agora. E creo que os papeles que che chegan da administración ainda se resisten. Sí, resisten ainda, sí. Ainda que eu diga varias veces, e o escribas, pois claro, seguramente nos archivos non modifican. Hai unha inercia aí. Inda que ora vexo un retroceso tamén, o sea, vexo que cada vez se fala nalgúns ámbitos moito máis en castelán, pero, bueno, deciros que no momento que eu decidín chamarme Ángela foi un sentimento que me afloreceu aí. É o mesmo chamarse José que chamarse Xosé, chamarse Juana ou chamarse Xoana? É indiferente? Non sei se queredes... Agora pode ser, pero eu acordome cando era pequeno, pois non. O de Antón, Xoana, era pa xente maior. Naceu os nosos fillos e entre eles Ángela. Bueno, unha decisión de su pai e eu, a que se chamara así. Pais, por exemplo, que falan en galego os fillos, pero en cambio o nome poñenlle en castelán, pois poñenlle José, poñenlle Juan, poñenlle... Eso será máis ben por tradición, non por levar a costume de sempre. Eu tamén penso unha costume. Son generacións de antes, son mellor as de agora, pois xa se cambia un poquinho as cousas. Máis ben, eso. Por exemplo, a mí na casa siguen me chamando, e non sei que me dá, pois cando hai alguén así que me conoce de sempre, dicir, pois chámame Antón, non? Non, chámame Antonio, que dame un poquinho aí. Eu penso que é máis que nada unha costume, que ao mellor ni siquiera éramos capaces de pensar que nos podíamos chamar en galego. Que, bueno, por circunstancias teño acceso a moitos nomes de lugares de Galicia. E hai algo que fago todos os meses por unha circunstancia, que nunhas notas miñas anoto os nomes bonitos, non? E esa é unha lista de nomes bonitos que a verdad que me maravillan cada vez que ben supemos nomear a moitas cousas que o valoremos porque temos unha lingua ademais preciosa que disfrutemos, ben. Por certo, xa que falas disso, podese poñer así un nome dun lugar, calquera agora un castillo? Eu penso que é un aspecto legal que te podes chamar... Non solamente traducilo, sino poñelo... Claro, sino é unha cuestión que deixa denigrante o neno, a nena, sí que se pode facer. Para min todo isto ten que ir acompañado de sentimento, por suposto. O sea, ten que salir de dentro que queiramos falar así e que sea ademais reconhecido tamén oficialmente, non? Pero creo que o primeiro paso é sentirlo moi noso, non? Vos notastes algo así, algún tipo de apreciación, alguén que vos dixera pero que máis che tiña Ángela ou José Antonio, tal, para que te metes neso, tal, que máis ten unha cousa que outra? Oístes algo deso? No, respecto, non lle dixen a nadie. Es que un día a casa enseñei o carné, mira, chámame igual, pero suena distinto. Os cativos levados, non ves, claro. Non mostra, tiña unha ilusión. A muller non lle gustou así tanto, pero entón non é agora convertiuse tamén. Hasta eu que ela quero cambiar tamén. Así? O apelido, non? Temos unha lingua e é como que falalo e escribilo fora algo malo, porque, bueno, a mí me pasou con alguén de fora de Galicia, para que vexades a emisión que tiñan, e estábamos, bueno, pues había que redactar un papel en galego, como é, normal, e me dicían, bueno, me dicían castelán, de fora, me dicían, jope, mira que agora hasta os hacen escribir en gallego e tal, joder, non sei que, pero, dios, como que sufrimiento. E eu, tranquilo, chico,
hombre, que o normal é que falemos así, o sea, non pasa. Pero era como era algo malo que nos estábamos facendo, non? Que creo que ademais non nos merecemos isto por unha razón, porque creo que somos, en xeral, como digo, eso de que non se sinten forasteiros os da fora, non? Que, a ver, que imagínate que ven alguén da fora e ti lle falas en galego, pero se non te entende, intentamos esforzarnos como sea, no castelán non se pode, que creo que somos un pobo neso moi aberto a intentar. Poñer o meu nome en galego. Como? Que viña a cambiar o meu nome do castelán para o galego. Pero, hombre, non le entiendo. Que pasa con su nombre? Está mal. Ai, que ainda ia ser xordo. Pero, oia, sei que está xordo. No, señor, tengo un oído excelente. Lo que ocurre es que no acabo de entender lo que pretende usted exactamente. No sé a dónde quiere llegar. Pois como non o diga en inglés, mira, o nome co que eu figuro no registro civil é José. Pois onde di José, eu quería poñer Xosé. Non sei se me expliquei ben ou non lle queda clara esta última parte. Non me sei irónico, que así non se le va a ninguna parte. En resumidas cuentas, que usted lo que pretende es traducir su nombre al gallego. Aí quería chegar eu, o que pasa é que non me expliquei de todo ben. Ya veo, verá, yo no me quiero meter en lo que no me incumbe. Pero dígame, ¿no le gusta su nombre? José es un nombre muy bonito. Yo mismo me llamo José. Señor José, si me gusta, ni me deixe de gustar o meu nome. Pero eu quero que figure en galego. Ya veo, pero total a usted que más le da. Si usted quiere llamarse José, ¿quién se lo impide? Es libre de firmar como quiera. Xa, pero que, ademais de chamarme José a min mesmo, quero que figure así nos papéis, que se recoñeza o meu nome. Ya, como los travestis, que se operan y luego quieren que se les reconozca el cambio de sexo. Vamos, entre hombres, de tú a tú. Dígame la verdad. ¿A usted le llama a alguien realmente José? ¿Non lle pasa como a min que todos lle chaman Pepe? Sí, home, pero eu quero figurar todos os efectos legais como José que son. Ya, como los travestis. O sea, que lo suyo es debido a sus ideas. Pois sí, señor. O meu idioma é o galego. O idioma do meu país é o galego. Eu quero, dentro e fora do meu país, chamarme José. En galego. Non sei se me explico. Se explica usted perfectamente. Es sorprendente cómo las ideas políticas pueden esclavizar a una persona. Y eso que usted parece una persona con estudio. Por iso, precisamente por iso. Tiene usted razón. A veces son más fanáticas las gentes estudiadas que la gente del pueblo. Que lo mismo le da llamarse José o Filiberto. Hay que ver. O que hai que ver é que levo aquí un cuarto de hora de parola e ainda non sei como facer para poñer o meu nome en galego. Tranquilícese, hombre, que será atendido. Tranquilícese. Pero usted pensó en sus padres. Usted pensó en el disgusto que les quiere dar. ¿A qué no pensó en ellos? Dígame. Aquel home era increíble. Un home así podía dirixir exércitos. Era indestructible, como Terminator, como Robocop, como Mazinger Z. Pero, por favor, deixame aos pais en paz e dígame que teño que facer para poñer o meu nome en galego. Usted es un fanático. Allá usted y las consecuencias que les deparen sus actos. Pero no piense ni por un momento que usted es más gallego que yo. Que ben falaba, parecía emocionado. Mire, tamén eu sei falar galego. Sempre que vou ao campo e falo cos paisanos, falo galego. La amarela, el carro, la fonte... A lingua que mellor expresa os sentimentos máis nosos. Pero o galego verdadeiro, o enxebre, non é inventado agora polos profesores. Que máis ten o que falo un despois? O que usou xa é galego. Para sempre. Ainda que fale castelán, ainda que se chame José, eses son verdadeiros galegos. Disculpe, Sofetín. Mire, se me des ese papeliño para cubrir o do meu nome... Pero aún persiste. Pero logo non me vai dicir o que teño que facer ou dar algún papeliño para cubrir o do meu nome. Para eso vaya usted a donde tiene que ir. Pero logo non é aquí. Pero hombre, ¿no ve que aquí es el juzgado número 2? Para eso tiene que ir a la ventanilla del registro civil.
contra a violencia de xénero, pois tamén queríamos dedicarlle uns minutos a esta cuestión. Entón, agradeceríamos que, por favor, quedarades en silencio para reflexionar sobre un tema tan lamentable como sensible, como próximo. De acordo? Hoxe, o 25 de novembro, é o Día Internacional da Non Violencia contra as Mulleres. E necesitamos que entre todas e todos construamos unha sociedade na que se destrúa definitivamente o terrorismo machista, que arrebata a vida de numerosas mulleres cada ano e a moitas deixas nunha situación de discapacidades sobrevida e irreversible. na que sexamos quen de erradicar todas as formas de violencia que se exercen socialmente sobre as mulleres, imposicións dun modelo de beleza, dun modo de ser, de vestir, de amar, de vivir, etc. Na que sexamos quen de eliminar a barbarie que leva a exercer a violencia sobre o corpo das mulleres en zonas de guerra. Na que sexamos quen de rematar coa violencia que se exerce sobre as mulleres no ámbito laboral, cando cobran menos que os homes ou non se lles contrata polo feito de ser mulleres. Construamos Somos unha sociedade xusta, na que non haxa que lamentar máis asesinatos por violencia machista.